Ola, que tal? Estas últimas semanas tense xerado en Coirós un forte debate, á vez que moi necesario, en relación coa aparición de animais abandonados polos nosos camiños, maiormente cans que xeran medo e preocupación, sobre todo entre as persoas que se desprazan a pé polas nosas aldeas. A Lei 4/2007 de protección e benestar dos animais de compañía en Galiza recolle que é competencia dos concellos atender, recoller e albergar os animais vagabundos e extraviados. No caso de non dispoñer o Concello destes medios necesarios, poderán suscribir convenios de colaboración con entidades que si os teñan, como poden ser asociacións protectoras de animais. En relación con isto, xa no mes de agosto de 2022, desde o Grupo Municipal do BNG, rexistramos unha iniciativa demandando do Concello de Coirós a revisión do convenio existente coa entidade Gatocán para garantir un mellor funcionamento do servizo de lacería. Tamén pedimos que se establecera un protocolo para as traballadoras e traballadores do Concello para que saiban como actuar cando reciben un aviso deste tipo, cando chega un aviso de que hai animais vagabundeando polos nosos camiños. Todo isto necesita, por suposto, unha cobertura económica que ten que ser suministrada pola Xunta de Galiza como entidade redactora e responsável da mencionada lei. O que vos podo dicir tamén é que nese pleno, no pleno onde se debatiu a nosa moción, a resposta do Partido Popular, do partido gobernante, foi votar en contra. O alcalde e os seus concelleiros e concelleiras votaron en contra. Polo tanto, a moción non puido ser aprobada. En todo caso, no vindeiro pleno ordinario, que será xa no mes de xaneiro de 2026, nós volveremos sacar o tema para ver se desta volta pois temos unha maior aceptación e a moción pode aprobarse e executarse. Tamén quero lembrarvos unha cuestión. Se non estás de acordo con como fai as cousas quen está a gobernar, igual é o momento de pensar en cambiar a quen goberna. E en Coirós hai alternativa. Tedeo en conta. Seguiremos informando.